por estar aquí nesta xornada, unha máis, desde que temos presencia no Parlamento Europeo a través de min, pois levamos facendo estas xornadas, eu creo que aquí na Galiza todos os anos, e tamén levamos facendo actividades distintas para debatir sobre a situación, sobre as problemáticas, sobre propostas, tamén no Parlamento Europeo. Ainda recientemente, nesta semana, a campaña en negro contra as violencias machistas estuvo participando no Parlamento Europeo nun acto que organizamos para presentar a campaña á Comisión de Mulleres do propio Parlamento Europeo. E tamén, ao final acabou con un acto de sensibilización, un acto público diante das portas do Parlamento Europeo. Para min é moi importante poder celebrar este tipo de encontros porque me parece que estamos nun momento donde eu polo menos sinto así, logo despois ao final da mesa, cando teñamos a oportunidade de debatir, podemos tamén intercambiar opinións, nun momento no que eu sinto un retroceso moi forte nos dereitos das mulleres, un retroceso moi forte mesmo tamén dentro das propias organizacións de esquerda nas que moitas de nós pertenecemos ou cas que traballamos. Entón, pareceme que a única solución, e todo isto tamén, claro, nun contexto donde a extrema dereita, donde os populismos están medrando fortemente e con unha posición clara contra os dereitos das mulleres. Son forzas que teñen unha posición moi clara que colocannos as conquistas das mulleres en claro retroceso. Entón, eu creo que nese sentido a única alternativa que cabe é que as mulleres nos reunamos, que fortalezamos as posicións do feminismo e que traballemos xuntas para impedir este recuamento e tamén para poder seguir avanzando. Entón, nese sentido, eu espero que a xornada sirva para eso, para seguir avanzando. Voulle deixar xa paso a Marga López, que é concelleira en Vigo, de Marea, e ela vai facer un pouco a introdución desta mesa e a presentación da mesa. Moitas gracias, unha vez máis, por estar aquí e camiñamos. As feministas nos partidos de esquerda acostumamos sempre a traballar dentro do marco dos partidos de dereita, polo que case temos que centrar a nosa acción na preservación do patrimonio, nos bens e recursos do país, nos dereitos cidadáns, nos dereitos das traballadoras e dos traballadores, así como na vida rural e agraria, que, por desgraza, non son os obxectivos principais do sistema patriarcal. En definitiva, no desenvolvemento solemos traballar no desenvolvemento social e sustentable para enfrontar a pobreza e para defender a prosperidade das que menos temen. Pensamos que a cidadanía debe xogar un papel protagonista na reforma do Estado, así como na modificación das institucións e no fundamento da política en torno á vixencia dun marco democrático onde os dereitos humanos, os económicos, os civís, os sexuais, os políticos e os culturais estean garantidos. Non acorde isto tampouco co sistema patriarcal. As mulleres feministas de esquerda que aquí comparecemos defendemos a soberanía e unha política internacional non intervencionista, pacifista e solidaria. Non acorde tampouco isto cos intereses do sistema patriarcal. En moitas ocasións vivimos unha grande contrariedade política e tamén persoal cando as propias mulleres, ás veces as das nosas mesmas organizacións, boicotean accións ou protestas coas que no fondo concordan, pero constátase un dobre discurso, unha dobre moral que debilita e que fai que nos repensemos o noso papel en moitas ocasións.
fomentando isto tamén, fomentado polo sistema patriarcal, aínda que ás veces non sexa conscientemente. Bueno, para seguir adiante precisamos de moita paciencia, todos nós, de moita prudencia e dunha grande constancia para podermos conquistar e convencer aos nosos opositores, como moitas mulleres o levan facendo ao longo da historia, o levan feito ao longo da historia. Agora vamos deixar con Sandra, porque Alexandra, espero que veña un poquinho máis tarde, porque parece ser que estaba con febre onte pola noite. Bueno, non nos confirmou aínda se vai chegar ou non, esperemos que sí. Entón, vimos empezar con Sandra, concelleira de Marín. É unha muller resistente onde as haxa, brava e soportadora de embates masculinos sobre as súas ideas e accións, pero sempre saindo ergueita e reforzada no empeño. Defendeu e promoveu sempre proxectos que elevasen os méritos dos bens materiais e inmateriais do país. Como exemplo das súas inquietudes podemos decir que foi a fundadora e presidenta de Queremos Galego en Marín, e sempre tivo unha tendencia especial pola sensibilización dos temas específicos das mulleres. E vou como exemplo as últimas iniciativas que levou no Concello, que está levando no Concello de Marín, como por exemplo a moción de Marín en negro contra as violencias machistas e a de Marín por unha linguaxe inclusiva. E tamén unha proposta, a última moción que levaches, creo, sobre a endometriose, que penso que ademais se deu varios problemas, non? Despois explicarase. Vítima ela do sistema patriarcal como a todas nós. Xa vos deixo como. Pois moitas grazas por vir. Eu agradecerlle a Lidia Senra que, como sempre, que me convidara. Estou encantada destos faladoiros que fai, porque penso que é un espazo de encontro entre mulleres, que podemos debatir, non é moi habitual, non? Eu preparei un texto que agardo que serva como debate, bueno, ou sí ou non, o que consideredes posteriormente. E, bueno, agradecer tamén a Marga esa superpresentación que a verdade que, bueno, me parece excesiva, pero nada. E vamos a comezar porque penso que temos moitas cousas que falar e o debate tamén será, espero que moi interesante. Ben, dicirvos que o título desta charla, Mulleres implicadas política e socialmente fronte ao machismo diario que continúa a imperar na maioría das organizacións de esquerda, da teoría á práctica, non é un título posto ás toas, non é algo inventado, nin sacado de unha chisteira, é o triste, a meu ver, é o triste e claro reflexo do que está a pasar en todas as organizacións políticas. E cando digo en todas, non me refiro só ás organizacións políticas de dereitas, nin as que din de ser de centro ou socialdemócratas. Refírome tamén a aquelas organizacións políticas, sociais ou sindicais que se din de esquerda nas que militamos. Son moitas as ocasións nas que falamos en baixiño, entre as mulleres, agora mesmo pasaba aí afora, mentras estábamos agardando non a entrar, cando acudimos ás asambleas e vemos determinadas actitudes que deberían ser desterradas desde hai anos, pero seguen vixentes mesmo entre aqueles compañeiros que din estar máis concienciados co feminismo, non? Mais vivimos, como decía Marga, todas sabemos, nunha sociedade patriarcal que asolara todos os espazos da nosa vida, non? Dende o laboral, dende o familiar, dende o social e, por desgraza, tamén espazos como o político, non ia ser menos. Malia que algúns, como noso, nun inicio se declarasen abertamente feministas e teñan o feminismo como un dos seus sinais de identidade, non? Isto vos soa a todas. De aí o interesante subtítulo, non? Desta charla, conferencia, debate, que di da teoría á práctica. A loita neste ámbito, levada por miles de mulleres como Olimpia de Gous,
Mary Wollstonecraft, as sufraxistas, Clara Zetkin, Alexandra Kollontai, Simone de Beauvoir, Flora Tristán ou Angela Davis e outras moitas anónimas, fai que as xustas e lexítimas reivindicacións das feministas se vexan reflectidas, aínda que moitas veces superficialmente ou de xeito anecdótico, nos relatorios políticos das organizacións. Hai un dito que di: o papel todo aganta, e malia que sería injustificable que as nosas demandas e as nosas loitas non estivesen recollidas neses relatorios, para que nos serve se non se levan á práctica despois os acordos? De que nos serve ter organizacións que se reclamen feministas se logo non actúan como tal? Eis a cerna da cuestión da miña humilde ponencia, da teoría á práctica. Aínda que xa sei que moitas das que estades aquí, todas, sabedes que é o feminismo, en que consiste, permitídeme humildemente facer unha pequena definición do que é para min e por que é tan importante. Ben, o feminismo é un discurso político baseado na xustiza. O feminismo é unha teoría e práctica política elaborada por mulleres que, despois de analizar a realidade na que viven, toman conciencia das discriminacións que sofren pola única razón de ser mulleres e deciden organizarse para cambiar a sociedade. Mais o feminismo vai máis aló. Para min, o feminismo tamén é ética, é unha maneira de estar no mundo. Esta toma de conciencia feminista múdanos cando nos poñemos os lentes violeta, cando nos empoderamos, cando decidimos chamarlle as cousas polo seu nome, porque, como de todas é sabido, quen ten o poder é quen sinala, quen verbaliza, porque o que non se nomea non existe. Esta toma de conciencia é o primeiro paso para entrar, na miña opinión, a traballar no feminismo. Supón darse conta das mentiras, das grandes e das pequenas, coas que está construída a nosa historia, a nosa cultura, a nosa economía, a nosa sociedade, os detalles, os pequenos detalles cotiáns. Supón ser conscientes de que nos furtaron os nosos dereitos e que debemos loitar para recuperalos. O feminismo é a conciencia crítica que resalta as tensións e contradicións dos discursos patriarcais, sobre todo os que máis nos doen, os que máis nos incomodan, os dos nosos compañeiros da esquerda. E como di Nuria Varela, o feminismo é un impertinente, porque cuestiona a orde establecida, esta que está ben asentada para os que se benefician dela. Podemos velo e comprobalo xa nos comezos do movemento feminista. Vémolo dende o cerne do que podemos chamar feminismo. Aquela primeira ola coa Revolución Francesa que comenzaba a defender aquilo de igualdade, liberdade, fraternidade, xa neste último termo excluíron as mulleres. Comenzábase a cuestionar os dereitos adquiridos por nacer en determinada familia e asomaba o dereito de igualdade. Mais pola contra foron elas as que defendían os dereitos de toda a humanidade, das humanas e dos humanos. As que foron estas mulleres as que acabaron na guillotina, que yo digan a Olimpia de Gouges, que reclamaba que a muller ten o dereito a ser levada ao púlpito, a falar, non? Pero ao mesmo tempo que ser levada á guillotina. Non sabemos para que falou, pois a tribuna sí que non subiu, aínda que o intentou con todas as súas forzas, e ao mellor ese debezo de participar
foi a que lle levou a perder a cabeza na Plaza da Concordia a mans dos seus compañeiros revolucionarios. Ou, como denunciaba unha muller anónima alá polo século XVIII, que decía: un nobre non pode representar un campesiño, ni este a un nobre. Do mesmo modo, un home nunca podería representar unha muller, pois os representantes deben de ter absolutamente os mesmos intereses que os representados para poder defendelos. Polo tanto, deste texto podemos extraer que a defensa dos dereitos das mulleres ten que ser exercidos por nós mesmas. Algo que choca directamente co que está a pasar na actualidade cando organizacións políticas das que participamos teñen como representante das mulleres a un home. E que me dicides, isto tamén o estábamos falando fora, e que me dicides diso de aprazar as nosas reivindicacións? Históricamente, xa Clara Zetkin e Alexandra Kollontai sufriron as iras dos seus compañeiros por apoiar as reivindicacións do movemento feminista burgués, en especial o dereito ao voto. De feito, a primeira tivo grandes problemas dentro do seu partido e unha especial bronca co señor Lenin, na que este lle recriminaba que nas súas lecturas e debates coas obreiras examinaran preferentemente os problemas sexuais e os problemas do matrimonio, non? Este señor Lenin consideraba que estaban elas que estaban perdendo tempo cando había causas máis importantes para o proletariado que conseguir. Non vos sona de algo isto? Tamén Alexandra Kollontai esbozaba nos seus escritos que abolir a propiedade privada e que as mulleres traballaran fora da casa non era suficiente, ni moito menos. A revolución que necesitaban as mulleres era a revolución da vida cotiá, dos costumes e, sobre todo, a relación entre os sexos. Para ela non tiña sentido este aprazamento da liberación da muller. En todo caso, habería que falar dun aprazamento da revolución. Xa vos podedes imaginar a que ali se montou, claro, decirlle os homes naquela, bueno, agora e antes, non? Naquela época e sobre todo a estes homes que ao que había, se non se introducía a liberación da muller, era mellor pois aprazar a revolución. Bueno, pois un Cristo, non? Como anécdota, pois decían que Alexandra o que fixo foi unha especie de xuntanza que poñía xuntanza só para mulleres, non? E que fixeron eles a modo infantil, claro, pero bueno, foi retirar ese cartel e o día seguinte era xuntanza só para homes. Bueno, este tipo de cousas que parece ser que non traspasan as épocas, que seguimos igual. Logo, como outro exemplo, nos Estados Unidos foron moitas as mulleres que, fartas e cansas, abandonaron o movimento composto por diferentes organizacións, neste caso falamos do SNCC ou do SDS, ao non seren consideradas as súas resolucións pola presidencia da Convención, non? E que pedían? Adiviñádelo. Pois pedíanse daquela altura as mulleres que eran pedían o 51% da representación, xa que era o 51% o número das mulleres que estaban ali, non? Logo tamén solicitaban que aquela convención condenara os estereotipos sexistas vinculados polos medios de comunicación, o matrimonio, as leis de propiedade do divorcio, o aborto como formas de control dos propios corpos das mulleres, etc., reivindicacións que moitas, a inmensa maioría, seguimos reivindicando as feministas hoxe en día. Cal foi a excusa para rexeitar o tratamento desa serie de temas que as feministas querían falar? Pois que non había tempo para debater esos problemas. Volvemos a soar este tema. Supoñemos que máis unha vez os temas das mulleres non eran o suficientemente revolucionarios e importantes para aquel grupo de homes. E seguimos. E que hai do Estado español? Porque xa pasamos por Francia, xa pasamos por Rusia e xa pasamos por os Estados Unidos.
Pois aquí tamén as feministas do Estado denunciaban a traición dos partidos de esquerda que participaron na elaboración da Constitución, a sacrosanta, non? Porque, como non, a esas mulleres que quixeron enmendar a norma tamén lles dixeron que tiveran paciencia, que nestes momentos era máis importante consolidar a democracia e unha vez que se consolidase xa habería tempo, bueno, pois para facelo todo, non? A nos pasa nas nosas organizacións con outros temas, non? Así as cousas, estas mulleres criticaron duramente que o dereito ao aborto quedara excluído da Constitución, xa que sabían, vendo aquel texto, que sería difícil regulalo posteriormente. De feito, é unha materia, como todas sabedes, pendente, xa que na actualidade o aborto non é libre nin gratuito. Esa sacrosanta Constitución elaborada por homes, lembrades os pais da Constitución, que estaba ali un paisano noso, don Manolo Fraga, que hoxe en día está esmagando e pretende humillar o pobo irmán. Dende aquí quero manifestar a miña solidaridade coas presas e presos políticos cataláns. Pero que pasa agora, despois deste repaso, que pasa hoxe en día? Pois a miña sensación é que seguimos no mesmo punto. Sempre hai algo máis importante ou prioritario que impide que as reivindicacións das mulleres sexan tratadas coa seriedade que se merecen. Os nosos compañeiros, salvo pequenas excepcións, seguen sen contemplarnos. As demandas das mulleres quedan nas gavetas das organizacións que unha vez tras outra se excusan na premura de atender os conflitos que van chegando a miúdo, non? Un tras outro, ou como nos últimos anos na necesidade de mans para traballar nos diferentes procesos electorais. Os tempos son importantes, sí. Xa é hora de comezar a poñer a loita feminista como prioridade nos partidos de esquerda. E temos que ser nós, as mulleres, as que vixiantes fagamos que as cúpulas dos partidos de esquerda, habitualmente e maioritariamente integradas por unha maioría de homes, cumpran o que din ser. Queremos accións, non excusas. A paciencia xa rematou. Como podedes entender, despois desta pequena radiografía que fixen ao longo destes últimos minutos, os movementos sociais, políticos e sindicais de esquerda teñen unha débeda histórica, eu penso, co feminismo. As nosas loitas, as loitas polos nosos dereitos, teñen que deixar de ser secundarias ou estar subordinadas a outras loitas. As cuestións do feminismo teñen que ser cuestións importantes e transversais nas nosas organizacións, a igual que o son a democracia ou a transparencia, ou o deberían ser. Ningunha loita é máis importante que a nosa, e todas loitas son loitas de mulleres. Se analizamos un pouco máis polo miúdo que pasa coas mulleres dentro das organizacións, alén de comprobar todo o dito anteriormente, tamén podemos atopar outro tipo de cuestións que responden a actitudes patriarcais de moito calado que compre superar. Se lle fixésemos unha enquisa a moitos dos nosos compañeiros das organizacións nas que militamos, preguntando por que non hai mulleres nas organizacións, poderíamos comprobar como unha grande maioría afirman sen ningún empacho que isto sucede simplemente porque elas non queren ou porque non lles interesa, afirmando ao mesmo tempo que eles nada teñen que ver con esa falta de interese. Ben, dende a miña perspectiva existen moitas barreiras para que unha muller aínda hoxe en día se adique á política. E non falo só das mulleres que se adican día a día dunha forma máis profesional ou a tempo completo. Tamén falo
dunha militante, dunha organización. Neste sentido, eu considero que hai dous tipos de barreiras, non? Por unha banda, a persoal, entendida esta como unha dificultade que temos as mulleres para poder participar dos espazos de decisión política dende o punto de vista da conciliación. É moi dificultoso atopar tempo. Ademais que dende moi pequenas atribúesenos ás mulleres os cuidados dos nosos maiores, a educación das crianzas, os traballos da casa, é o que se coñece como doble xornada, non? Grazas ao rol que este patriarcado nos ten asignado. En moitas ocasións, personalmente, a min pregúntame: andas a 100, non tes fillos? Non. Esta pregunta ou afirmación non fai máis que constatar que a sociedade patriarcal na que vivimos, porque xa se me atribúe a min directamente, simplemente por ser muller, o labor dos cuidados do que falábamos antes. A que os homes non se lle fai esta pregunta? Que pasa cos homes que non teñen fillos eles ou só os temos nós? Que pasa? Que pasa? Non se lles cuestiona tampouco. É que eles non teñen asignados, como todas sabedes, eses roles femininos. Por outra banda, a outra barreira que para min é importante é a idiosincrasia dos partidos e dos sindicatos, non? Estes foron dirixidos históricamente por homes e malia que na actualidade moitos deles, como falábamos antes, se identifiquen, ou eso din, non, das posicións feministas, na práctica o que sucede é que as mulleres que participan cada vez nos últimos anos, ter as súas responsabilidades orgánicas, teñen menor pesos que as dos homes. Isto tradúcese, ademais, nunha menor visibilidade e presenza das mulleres nos medios e tamén nas decisións e na organización. Pedimos que houbese listas cremalleira ou as cotas feministas de representación para nos visibilizar e poder formar partes dos órganos que toman as decisións que nos atinxen a todas e a todos. E non poucas veces se nos dixo que non había mulleres, o que falábamos antes. Pois eu hoxe vexo aquí na sala unha clara maioría de mulleres. Só temos que empoderarnos e ocupar eses espazos que nos corresponden. O alarmante é que son escasas as voces que piden atallar o problema de xeito radical dende a raíz, no sentido de abordar o que sucede dende o xérmolo da cuestión. A clave da infrarrepresentación na muller está na concepción da práctica política e no carácter androcéntrico que presentan as estruturas dos propios partidos e das formacións políticas. E, cando as mulleres accedemos a postos políticos de responsabilidade ou as institucións, que áreas son as que soemos ocupar? Sen seguir outro criterio científico máis que a observación co que acontece de xeito maioritario, a muller continúa ocupando aquelas áreas que son vencelladas ao cuidado das persoas dependentes, non? Pois os servicios sociais, a sanidade, ou das crianzas, non? Educación ou mocidade, ou a preservación posta en valor da contorna, non? Que sería o medio ou turismo, non? Todas elas que se corresponden en maior ou menor medida co ámbito privado da sociedade, o fogar, as fillas, as persoas maiores, ao que foi relegada a muller por parte do patriarcado. Mentre son os homes os que se reparten entre sí aquelas responsabilidades de maior peso económico e político, non? Xa que logo maior visibilidade no espazo público da sociedade, que serían, por exemplo, facenda, economía, personal, urbanismo. Compre tamén lembrar que determinadas prácticas por parte dos homes nas asambleas e xuntanzas non axudan nada que as mulleres participen.
prácticas como acaparar o tempo nas súas intervencións, por moi valeiras que sexan, interromper continuamente as mulleres, cando non menosprezar en moitas ocasións as súas opinións. Na realidade, estas prácticas non propician que as nosas organizacións sexan un espacio cómodo e aberto para moitas persoas e menos para as mulleres. Lendo estes días uns artigos de opinión preparando este tema e vendo o que está a acontecer, lendo sobre o que está a acontecer e que opinan outras mulleres dentro das organizacións políticas, atopei varios artigos nos que se acuña un termo para definir isto, non? Que é o machismo-leninismo. Isto sonará a moitas de vos, non? Segundo as autoras destes artigos, o machismo-leninismo caracterízase por aceptar o termo feminismo en abstracto, mas non no concreto. O que basicamente se traduce en que moitas organizacións de esquerda exista unha secretaría, unha área, un espazo da muller ocupada por unha ou varias mulleres, pero na que os homes non se comprometen demasiado nas actividades relacionadas con esta cuestión de xénero. Quero decir que, por exemplo, nós levamos organizando este mes moitas actividades en Marín, en concreto no Concello de Marín, porque é o mes contra a violencia de xénero. Pois quero dicirvos que nesos dos actos, por exemplo, onte fixemos un que era sobre o camiño sobre a elaboración do Pacto de Estado sobre a violencia de xénero, que a mí me parecía moi interesante, e non só para as mulleres, sino tamén para os homes, para todos, quero dicirvos que non asistiu ningún dos meus compañeiros. É moi raro que a estas, referíndome a isto que estaba a falar, é moi raro que os homes entenden como os espazos de mulleres, pois para elas, non? Cando unha problemática tan importante como é a violencia de xénero, tamén lles atinxe a eles, máis que nada, porque son eles os que agreden na 99% dos casos, non? Bueno, pois, decir que no mellor dos casos, non, referíndome a que esas áreas non son ocupadas por mulleres, dirán que esta área é cousa de mulleres, e no peor dos casos diránche, como me dixo a min un compañeiro concelleiro, si queda coas outras portavoces que así cacarexades xuntas. Bueno, e non só temos que tolerar estas actitudes, senón que mesmo nas organizacións nas que militamos, estas actitudes non son tidas en conta, nin rexeitadas en moitísimas ocasións polo resto dos compañeiros, e nin siquera por algunhas compañeiras, nin siquera os comités de garantías. É moi difícil que tomen cartas no asunto sobre este tipo de historias, non? Isto de como minimizarlo, cando este tipo de micromachismos, que eu non considero que serían micro, sino machismos en mayúscula, terían que ser tidos en conta, non? Ou por facer, non, que era un taller de despatriarcalización ou algo así, non? Que soaba por aí, que non sei se se fixo en algunha ocasión. E non só temos que tolerar estas actitudes, senón que mesmo nas organizacións nas que militamos, estas actitudes non son tidas en contas ni rexeitadas, e senón o que prima é si ti me apoias en contra daquela outra facción, tereche en conta, bla, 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 non? Esta é toda a nova política que tanto vendemos, non? Como dicíamos ao comenzo, toda a sociedade e todos os espazos vitais están contaminados por lóxicas patriarcais, que eses mesmos espazos, por máis progresistas ou revolucionarios que foren, e que para máis inri, en vez de acotalos, pois se perpetúan, non? Que, polo menos, é o que sinto en determinadas asambleas.
E nisto non existe ninguna diferencia entre o que se denomina vella política co que se denomina nova política, non? Porque a nova é tan incapaz como a vella de detectar e combater o patriarcado polo que se rexe, consciente ou inconscientemente. É incapaz de facer unha autocrítica, que é moi importante, interna das actitudes que atravesan tanto as estruturas das organizacións como as relacións, desto que falaba, non antes, entre militantes. E por que acontece isto? Porque malia sermos todos cautivos dun réxime que nos rouba os nosos dereitos políticos, sociais, laborais, nacionais, os homes sempre atopan un espazo cómodo nas organizacións políticas, sociais, sindicais, para buscar unha satisfacción que non atopan noutros eidos. E a consecución desa satisfacción conséguese o reproducir internamente o que sofre no exterior da propia organización. Ou seja, o home é oprimido polo capitalismo e o home oprime moitas veces de xeito sutil e outras de xeito voraz as mulleres dentro das organizacións. Chegadas a este punto, compre dicir que malia estar extendida esta práctica, vamos a poñer un pouco existe moitas excepcións de homes que evolucionan a través da súa propia autocrítica, non todo... A autocrítica, por exemplo, que encontrei, como vos decía, lendo, informándome un pouco para ver o tostómetro que vos estou botando, atopei un artigo moi interesante dun rapaz que se chama Breis González, que é de Compostela, que escribía, e vos esta interesante reflexión, hai uns anos nun artigo ao redor desta cuestión, non? E decía, e quen lle ten medo a este exercicio? Nós, falando dos homes, dos adaptados, todos os compañeiros que, mal a ser expropiados do poder político e dos nosos dereitos nacionais, atopamos un espazo cómodo de dominación. Non conseguimos expropiar as fábricas, pero sí o corpo das mulleres. Conseguimos facer das nosas organizacións espazos no que o poder se repartía entre nós mesmos. E mantivemos históricamente, e mantemos agora esa mesma lógica de reparto. E cando decimos todos, dicimos todos. A modo de conclusión, e recollendo algunha das opinións das mulleres coas que vou falando, e vamos tendo así, tecendo estas redes e partillando diferentes opinións, gustaríame decirlle aos nosos compañeiros homes que, para que teñamos en nome delas, e que non son opinións miñas, sino veredes que algunhas son xa do movimento feminista, para que teñamos os mesmos dereitos, vos tendes que perder os vosos privilexios. Para que nós teñamos poder, postos, responsabilidades, vos tendes que cedelos. Para que teñamos voz, teredes que deixar de interrompernos e escoitarnos. Para que poidamos participar da vida política, debemos falar, que a mí me parece moi importante, de conciliación. E, bueno, para rematar, se queremos transformar o mundo, non sigamos a reproducilo. Nada máis, moitas grazas, e, bueno,